Segundo está o Parrulo e terceiro o Cidade de Narón, que permitiu o dobrete de victorias para os equipos ferrolterráns. O fixeron gracias ao triunfo en Santiago ante o Santiago Futsal B por 2-5 nun partido sen demasiada historia onde os homes de Javier Alves foron netamente superiores. Decidiron no primeiro tempo e conservaron ben a súa vantaxe no segundo para seguir nesa zona alta da clasificación. O Cidade de Narón non desaproveitou os pinchazos dos equipos de arriba e finalizou con sobresaínte unha xornada moi favorable aos seus intereses. Os naroneses puxeron rumbo á capital galega para medirse co Santiago Futsal B. Como sempre que se trata dun filial, cun primeiro equipo na máxima categoría, xuventude e calidade, pero tamén certa irregularidade. En ese panorama moveronse ben os nosos que lograron traer de volta os puntos tras o 2-5 final. Partido dominado pola escadra de Javier Alves, que se mostrou sempre superior, atacando con criterio e defendendo con moito orde. Só cando os santiagueses colocaron porteiro xogador pasaron máis apuros, pero aguantaron ben para certificar un triunfo que lles permite manterse arriba durante 7 días máis. O primeiro acto no pabillón de Vista Alegre tivo clara cor amarela. A cidade gozou de maior posesión e das ocasións máis claras. Ademais, non tardou en abrir a lata e xa mandaba no minuto 3 gracias a un gol de Lito. Cousa seguiu pola mesma senda e no 10 de xogo Jaco ampliou a renta subindo o 0-2 o marcador. Con Bostelans e naroneses cometeron moitas faltas en moi pouco tempo, que fixo os dobres penaltis entrasen en xogo. Aí os nosos estiveron máis finos e de novo Jaco lograba o 0-3 a pouco máis dun minuto para o descanso. Todo se mellaba visto para a sentencia e aínda máis, cando nada máis reanudarse o encontro, Augusto fixo o 0-4 deixando a moral da escadra local polo chan. Pese a todo, Santiago non especulou e pensou que de perdidos o río. Colocou porteiro xogador e a ver que pasaba. Pasou que non lle saiu del todo mal. Conseguiron poñerse 2-4, pero era moito que tiñan que remar. A cidade non se puxo nervioso e non pasou apuros. A media hora, Jaco volveu a ver porta e colocou o definitivo 2-5 que xa non se movería pese aos intentos de uns e de outros. Tempo foi pasando para confirmar que os amarelos solventaban o expediente e sumaban os 3 puntos dunha pista na que non podían fallar. Objetivo cumprido. Deste xeito, Cidade de Narón sube ata a terceira posición da táboa cun total de 27 puntos, un por detrás do Parrulo e a 2 do Liberato, metido de cheo na loita polos postos de playoff e con todas as opcións do mundo, vísperas de que finalice a primeira volta de competición. Para facelo cun bo sabor de boca, os nosos pretenden seguir coa fortaleza no pabillón da Gándara, pista que visitará a Universidade de Valladolid o vindeiro sábado, un conxunto que quedara campeón de grupo a pasada campaña, pero que perdeu potencial e, salvo milagre, quedou xa descolgado na loita por ese obxectivo. Iso é precisamente o que non quere que lle pase a cidade, que confiará na súa solidez defensiva e na calidade dos seus homes para seguir mantendo o pulso na zona alta. A xornada para os nosos principais equipos arrancou o venres pola noite e o fixo mal, para que nos imos enganar. O fixo cunha derrota do Universitario de Ferrol na Liga Femenina 2. Caeron ante o Ensino de Lugo por 81-69. E xuntan así 3 derrotas consecutivas, que afean un pouco ese gran inicio que tiveran as universitarias. Remata a primeira volta de competición e o fai cun sabor agridoce. O Universitario de Ferrol continúa co seu particular via crucis. O equipo ferrolán tivo un arranque ligueiro brillante, con 7 triunfos consecutivos, pero nas últimas semanas o que enlazou foron derrotas. Ata 3, seguidas precisamente ante rivais directos na loita polas primeiras prazas da clasificación. Debido á falta de diñeiro, a Liga Femenina 2 baixou o nivel con respecto a outras campañas, e semella que as nosas son moi superiores á media dos adversarios, pero lles falta algo para superar os outros favoritos. Máis recente tropezo chegou unha noite do venres. O Uni visitou o Pazo dos Deportes de Lugo para medirse o ensino. En verdade, nunca tivo opcións de regresar con algo positivo da cidade amurallada. 81-69 foi o resultado final que mantén a crise de resultados da escadra universitaria 7 días máis. Un xesto deportivo, iso sí, que o clube aceptou adiantar o partido pese a que, de xogarse o sábado, o ensino tería algunha baixa importante. O cadro lucense agradeceron o comportamento. Pero unha vez que o balón se puxo en movimento, a amizade quedou nun segundo plano. Foi un mal cuarto inicial o das ferrolás. Algún instante no intercambio de canastras que abriu o duelo, as nosas sempre foron por detrás no marcador. Non atopaban a fórmula para sumar puntos e atrás sufrían ante o equilibrado ataque local. Por iso marcharon 13 abaixo, primeiro parón. No segundo período as cousas melloraron.
Unil traballou mellor e conseguiu recurtar as distancias ata marchar o tempo de Lecer a só 6 puntos. Unha desvantaxe asumible si melloraban as súas prestacións na reanudación, pero non o fixeron. Ensino volveu a marcar o ritmo entre o final do terceiro cuarto e o comezo do último recuperou rentas por riba dos 10 puntos que foron moi complicadas de remontar. O Universitario non se rendiu, pero quedouse curto. Un golpe seu atopaba resposta con outro das lucenses ata que o partido finalizou con ese 81-69. Os ferrolás están a ser víctima na Liga dos problemas arrastrados dos adestramentos, problemas físicos que merman as xogadoras fundamentais. Lugo, Olivia Lete e Cris Pedrals, con 14 puntos, foron as máximas anotadoras dentro dun panorama de malas porcentaxes, unha perda clara na batalla polo rebote. Pero pese a estar no peor momento do curso, toca levantarse porque a posición na táboa aínda é privilexiada. As azuis se manteñen arriba, empatadas co Cáceres no segundo posto cun balance de 7-3. O líder se escapa e semella que hai que estar máis pendentes do que ven por detrás, e sobre todo de regresar á senda dos triunfos. Para iso volverán a xogar como visitantes en terras asturianas. Ali agarda un Avilés, penúltimo, que debe servir como bálsamo. As diferenzas entre as dúas escadras son notables e o Universitario non debe deixar pasar esta oportunidade para enderezar o rumbo. Comeza a segunda volta ligueira e nada mellor que facelo, unha victoria que suba a moral do grupo. E rematamos o programa hoxe falando de baloncesto masculino coa actualidade da Liga EVA que deixou cara e cruz para os nosos representantes. A derrota para o Recinor Ferrol que perdeu unha malata ante o Marín nun deses duelos directos perdendo sobre todo no derradeiro cuarto onde o baixón físico dos nosos foi evidente. Hai baixas, pero a boa nova é que se agardan altas a partir destes días xa esta semana ou a que ven para reforzar o equipo. Triunfo para o baloncesto Narón. Por fin recuperou a senda de triunfo o equipo de Suso Varela e o fixo ademais con contundencia na casa superando o Chantada. Semella que o cambio de ano trouxo consigo un cambio de dinámica para os nosos equipos da Liga EVA. Iso sí, non conseguimos que venzan os dous nunha mesma xornada. No caso que o ganaba todo, perdeu. E que non andaba nun bo momento, conseguiu festexar unha victoria. As balas novas chegaron para o Recinor Ferrol. Os vermellos regresaban ás pistas tras parar máis que ningún outro debido á xornada de descanso coa que remataron o 2012. Fixeron cun partido dos subliñados no calendario, un deses que co formato da liga actual se pode dicir que vale dobre, sin exagerar. En fronte, o Marín Peixe Galego, un dos rivais directos que loitan por facerse unha das dúas primeiras prazas as que dan acceso a xogar a fase de ascenso. Alcance de man a posibilidade de meter terra de por medio, pero claro, tamén de que os pontevedreses igualasen na clasificación. Isto foi o que aconteceu, xa que se levaron o triunfo por 58-63, despois dun duelo con alternativas e fases de dominio para uns e para outros. O mellor final do Marín foi decisivo. Antes, comezo, intercambio de acertos entre as dúas escadras con vantaxe visitante de 3 puntos tras o primeiro cuarto. Ferrol reaccionou, xustou a defensa e conseguiu frear o ataque do adversario. Gracias a ese bo traballo, os homens de Pablo Rodríguez marcharon en descanso dominando 36-33. Todo moi pechado, ainda por decidir. No terceiro cuarto, máxima igualdade en acertos, poucos en erros, moitos máis. Marcador baixo, monta de 3 puntos, se mantiña e por diante un cuarto final decisivo. E aí chegou o apagón do ataque departamental. Só foron quen de anotar 9 puntos en 10 minutos. E claro, así é difícil. Marín aproveitou as súas opcións e conseguiu levarse a victoria, deixando con cara de circunstancias a parroquia local, de 8-63. Roberto Seco con 16 puntos foi o máis destacado, pero o balance, perdas, recuperacións foi desastroso e a clave para o resultado. Agora os ferroláns intentarán recuperar efectivos, triunfos dun Chantada e loita por objetivos moito máis modestos. Precisamente os lucenses foron as víctimas dun baloncesto Narón que puido celebrar un triunfo máis de 2 meses despois. E de gañar, gañar ben, pensaron os rapaces de Suso Varela. 85-61 foi o resultado final dun duelo que dominaron en todo momento e que xa no descanso tiñan no peto. O ataque dos laranxas funcionou ben sempre e pouco a pouco foron metendo terra de por medio ata ter un final prácido e relaxado que permitiu disfrutar moitas jornadas despois os fieis que acudiron a gala. Toca pelexar para que isto non sexa unha excepción e darlle continuidade a racha. A mente xa visita a pista do outro rival directo pola permanencia, Ourense. A idea de coller aire na clasificación que falta fai. Terá que agardar 5 días para ver si por fin podemos volver a festexar un dobrete dos nosos equipos.
Pois ata aquí chegou esta nova edición de Minutos de Xogo, hoxe luns día 14 de xaneiro. Nos voltamos, como saben, o vindeiro venres, a mesma hora aquí en Televisión de Ferrol, para falar de todo o sucedido esta semana deportiva e mirarse a cara a vindeira fin de semana, que de novo vendrá intensa en canto a acontecementos deportivos. Nada máis pola nosa banda, que pase unha feliz noite. Adeus.